O territorio galego é un territorio cunha grande riqueza medioambiental e cun patrimonio natural e construído de moitísimo valor. Velar pola utilización racional destes recursos, co fin de garantir que este patrimonio de todos poida ser transmitido ás xeracións futuras, é o maior compromiso colectivo que cada xeración debe asumir. Durante séculos, o pobo galego foi construíndo minuciosamente o seu territorio, de acordo aos principios de máxima racionalidade e respeto. No ano 2000, o Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia puxo en marcha o Proxecto Terra, un proxecto educativo dirixido ás distintas etapas de educación obrigatoria co fin de contribuir a mellorar o coñecemento que os escolares de Galicia deben ter da nosa arquitectura e da nosa identidade territorial. Desde os inicios dos traballos, distintas institucións e entidades foron incorporándose a este proxecto, asumindo compromisos específicos fundamentais no seu desenvolvemento. En decembro de 2003, asinouse un convenio de colaboración coa Xunta de Galicia que permitiu a edición dos materiais para a educación secundaria obrigatoria. A presenza e implicación do profesorado dos distintos niveis educativos é fundamental en cada unha das fases do proxecto. Grupos de traballo, constituídos entre o profesorado colaborador, son os que elaboran os materiais cos que traballa o alumnado. Estes materiais, unha vez experimentados nas aulas, son presentados nos cursos de formación ao resto do profesorado. A presenza de imaxe é fundamental en todos os materiais elaborados. A fotografía, a cartografía, os vídeos e actividades lúdico-educativas son recursos reiteradamente empregados. Este material foi complementado coa banda deseñada de Miguel Anxo Prado, A Mansión dos Pampín. A aportación de recursos educativos á educación secundaria obrigatoria refórzase coa oferta das actividades complementarias, como son as visitas á cidade de Ferrol, a Llariz ou as zonas do Courel ou o Camiño de Santiago, que dan a oportunidade ao alumnado de vivir en primeira persoa os espazos e territorios que son obxecto de estudo nas aulas. Ao longo destes 20 anos de colaboración entre o Colexio Oficial de Arquitectos e a Xunta de Galicia, os recursos educativos elaborados dentro do Proxecto Terra están presentes no 100% dos centros educativos de educación secundaria, educación primaria e educación infantil de Galicia. Ata a actualidade, teñen participado 55.000 escolares nas actividades ofertadas. Co obxectivo de promover o coñecemento dos elementos que compoñen o territorio, a súa contorna próxima e a súa paisaxe, trasladamos, co apoio de persoal especializado da Xunta de Galicia, o valor de coidar un territorio que é de todas e de todos. Durante o 2021, preséntase a exposición 20 anos de Proxecto Terra na Cidade da Cultura e, posteriormente, moverase polo resto do territorio galego. A exposición amosa o traballo desenvolvido por centros educativos galegos que levan participando do proxecto desde os seus inicios e que inclúe ideas e proxectos propios elaborados conxuntamente polo profesorado e o alumnado. Durante o curso 2019-2020, debido á situación de pandemia mundial, as actividades do Proxecto Terra tiveron que adaptarse ao formato digital para permitir ao profesorado e o alumnado seguir traballando nos seus contextos locais. Puideron recuperarse as visitas ás cidades galegas durante o curso 2020-2021. Seguindo o traballo desenvolvido durante estes 20 anos, actualmente o Proxecto Terra avanza cara á integración de ferramentas virtuais e físicas para seguir avanzando na reflexión sobre o territorio, a paisaxe, a arquitectura e o dereito ao hábitat. Porque o hábitat, o territorio, a arquitectura e a paisaxe son responsabilidade de todes.